Relacións conflictivas. Cos pais. Papá, podo salir? É que salen todos, só. Deixa-me, veño aí, non sei, as 3 recibidas por mí. Pois, hostia, non sei, levo a moto. Pero ainda traballei, xa que limpei a casa toda, joder, e non me deixaron salir. Veño, un día. Veño, como se dá, tal. Joder, veño que é estresado. Cos compañeiros de traballo. Tranquilo, vamos facendo que vamos. Vale, pues vai... espera, que que vou aí afora e veño... Xa vou entrar? Non, si, veño un momento. Ya está, a ver, espera. Facemos a tal, pronto, trasei un pouco. Mas xa acabais. Mellor, non? Pero xa acabais, axudo, xa, a ver. Mira o ver está ben, porque ti tamén deixaste ti só facendo os deberes. Unhas das cotas son minifaldas andas moi frescas esta semana, xa? Minifaldas? Si, hoxe si, pero cando a fin de semana ven que anda así, Sí, estás pasando. No, é verdade. Aquí, pa porta, xa están a todos. E que estás pasando? Viste xa nova tipo de clase. Ten unhas pintillas máis por Dios. Non é por mal, pero cada pintillas que ven, ven o mellor para estes institutos. Sí, que cada... Se non son Para son por fora que as mariposas non dan feito. Pois un centro de inmigración. Hola. Sí, yo. ¿Qué tal? Encantado de terte na clase. Sí, Conoces este lugar? Sí, no, que veña xente nova e tal sempre. Sempre.